Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos. Mais ben coñecida como Rosalía de Castro. Iso me sobrepou cos compañeiros de quinto e sexto de primaria e que vos conten algo máis sobre eles. Esta historia é dunha nena que brillaba na silete da noite, unha nena que se convirtió nunha mujer brava, a ben querida e admirada, Rosalía de Castro. Se poñes atención, veredes o percorrido pola súa niña, as súas mudanzas vitais, coñeceredes as súas amizades e familias, e, sobre todo, seredes partícipes dos seus comezos literarios, eses que a converteron na poeta máis enteira de Galicia, porque onde máis negra é a sombra é onde mellor se ven as estrelas. Bo día, Belira. Ti sabes que o 24 de febreiro de 1837 naceu Rosalía de Castro. Pero que me dis? Sí, unha poeta galega, moi xeñeira, loitadora e de carácter bravo, pero con moitas sombras na súa vida. Xa o sabía eu, algo diferente para mí. Xa é triste como naceu, nunha casa abandonada e adoptada pola súa madriña María. Sí, e sabes que lle puxeron de nome María Rosalía Rita? Pois mira, que é un pouco humano, como chamarían pila ciudad? Dícese que non se lle coñecían os pais, que era filla de solteiro, pero en realidade souse que o seu pai era o sacerdote da parroquia, José Martínez Tío. Xa sei porque o seu pai non quería recoñecela, un sacerdote. É unha historia ben triste. Encima, esta familia era moi acomodada. Ainda quedou a menos, pero tiña moitas propiedades ancestrales. Menos mal que a súa nai, despois, lle deu unha boa educación e se fixo cargo dele. Rosalía pasou a súa infancia co seu avó e a súa avoa no pazo de Irio Flavia, en Arretén, na Casa Grande. Os seus veráns eran xeniais, coa súa tía Lestrobe e os xogos da infancia en Padrón. Estiveran onde estiveran. Teresa, súa nai, María, súa madriña, máis ela, eran inseparables. Deixaron as belas paisaxes e no 1950 mudanza a Compostela. Unha mociña de 13 anos moi ben educada. Falaba francés, catalán, castelán. Era culta e liga. Debuxaba moi ben e facía teatro. É certo, Martín. No Liceo de Santo Agustín xuntábanse os mozos e mozas para ir ao teatro e concertos. Aqueles que lles gostaba actuar, escribir, pintar. Rosalía xa apuntaba maneiras de artista. Pero no ano 1853 comenzaron a aparecer as sombras na vida de Rosalía. Ela brilaba quizás con máis forza porque era moi teimuda en todo, no traballo e na vida. A primeira vez que Rosalía loitou contra a perda dun ser querido foi en setembro deste mesmo ano. Tiña 16 anos. Era moi amiga de Eduardo Condal. Si, na de Eduardo Condal. Foron a Romaría da Barca, en Muxía, e ali colleron unha doenza terrible, o tifo, enfermidade que acabaría coa vida de Eduardo. Rosalía sobreviviu. Anos despois escribirá un poema sobre a Romaría da Barca. A María de xente que chegaba escapada de salidas que non tiña nada para comer. Nos seus poemas, os protagonistas son xentes humildes e modernos. Pero non todos foron sombras. Era unha muller moi activa e tamén moi boa actriz. Estreouse como actriz ca obra Rosamunda, obra de Gil Zarate, con tan só 17 anos. Ela relacionábase con
poetas como Eduardo Pondal e Aurelio Aguirre, a quen Rosalía coñecía e admiraba moito. Xuntábanse nos faladoiros a recitais que se montaban no Liceo en Compostela. Ese mesmo ano, en 1856, Pondal e Aguirre participaron como poeta no Consello Democrático de Coixo, celebrado na Carballeira, que se actualmente desde os anos 30. Nestas xuntanzas sentaron a mesa como guardas e traballadores con símbolo de fraternidade entre clases. Rosalía non asistiu. Con case 20 anos decide mudarse de novo, pero esta vez a Madrid, cunha tía e unha curmá. Isto ia traer cousas boas. Publicou o seu primeiro libro de versos en castelán, La Flor, porque era a lingua que se empregaba nos actos públicos e nos libros. Tamén era a lingua que falaba a xente fina e mellor considerada. Sí, claro. Pensamos que o galego era unha lingua sen valor, que só utilizado por persoas humildes e de pouca cultura. A nosa poeta non tardaría en se detectar de que o galego era a lingua na que debía cantar a Galicia. E a súa xente reivindicar que non éramos un país atrasado, senón un país rico en cultura propia. Revolucionar con esta idea o pensamento da época. Escoitade. O que pouco sabían daquela era que na Idade Media a lingua preferida para a literatura era o galego portugués, antepasado do noso galego. En toda a península escribíanse cantigas nesta lingua e ata o rei de Castela, Alfonso X, o sabio empregaba, mas nestes poemas medievais aínda dormían nas bibliotecas dos mosteiros. Porque a miña amiga Rosalía, carai, casou segundos mellores daquele tempo, Manuel Murguía. Nada máis chegar a Madrid, ese home conquistou, e ademais era escritor como ela. Alma Ximena, sabía? Non, xa era ético, vos de enterar. Ai, falan os paxariños. Pois eu tamén teño unha anécdota así. Escoita. 2 anos despois do casamento con Murguía, tivo a súa primeira filla, Alejandra. Tiña moi bo gusto, filla, como a súa nai. Debuxaba moi ben e facía deseños para os escritos do seu pai. Despois naceu Aura, Galo, Ovidio, estes 2 últimos xemelos. Amar, Adriana e Valentina. Tamén vaya non se expuxo. Escoitade. Neste tempo, grandes sombras abusaron o corazón da miña pesada Rosalía. Como a doença que nunca soltaría, ou as mortes dos pequenos, Adriana e Valentina. Cando isto podía, ela loitaba e escribía contra os estudiaba. Así naceron versos e dedicou a súa nai por ensino alemán. Vivindo desde Castela Galicia, publica varias novelas en castelán, pero o fito máis importante foi a publicación de Cantares galegos, para 17 de maio de 1863. Primeiro libro publicado todo en galego, e grazas a él volveuse a empregar a nosa lingua na literatura. Dide, escoitade. Sabedes que se fixou o 17 de maio como Día das Letras Galegas pola publicación deste libro? Foi no ano 1963 e dedicouse a nosa querida Rosalía. Así que tamén foi a primeira libro. A primeira é case a única, porque despois de tantos anos só outras 2 mulleres foron reconhecidas nesta data: Francisca Herrera Garrido e María Marín. Poemas ao portugués, castelán e catalán. Fui a primeira escritora que non me empregou o nome do home para publicar nun tempo onde todos eran escritores. Por iso dedicou o libro a Fernán Caballero, pseudónimo baixo o que se amochaba outra autora, Cecilia Bull de Fabra. Rosalía dicía un día de 1859: ainda non lles é permitido ás mulleres escribir o que saben en inglés. E María, iso comeza a ver mulleres ao noso redor que siguen o seu exemplo, que escriben do que saben e do que pensan. Ademais,
1874. Aquí yo estaba de volta en Barón, na Casa da Matanza, ali o día de xullo de 1875. Rosalía Encamada chamou por Alejandra para que queimase todos os meus papéis inéditos. Aparecerá a negra sombra do poema que fará brillar para sempre a literatura galega. Sabedes que na Casa da Matanza é a Casa Museo de Rosalía? Se visitades, podedes observar. Está igualiña que cando vivía ela. Arrendate por último que dixo porque quería ir a fiestra para ver o día seguinte foi soterrada no cemiterio da Dina Miraflores. E logo, o seu corpo foi trasladado á capela de visitación de San Felipe do Naval, creado para ela polo escultor Alí Candelo. Hoxe o Pantón dos Galegos ilustres Rosalía Miricía Beliso e máis. Elena non tiña medo de escribir sobre ele. Acabaose de converter no centro dunha constelación bíblica. Como dixo Tomás Enrique, ela levaba na fronte unha estrela e no bico un cantar. Cando penso que te oculto, negra sombra que me asombra, ao pé dos meus cabezales, tornas facéndome mal. Cando imagino que és ida no mesmo sol que me mostra, e eres a estrela que brilla, e eres o vento que soa. Se cantas, es que cantas. Se choras, es que choras. E es o murmurio do río, e esa noite, e esa aurora. En todo estás e ti es todo. Para min e en mí mesma moras. Non me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombra.
Gracias.